Comenzamos a expedición deste domingo, como a sempre, último domingo do mes de outubro, dámonos cita nun dos puntos neurálxicos da Carreira Pedestre Popular de Santiago que organiza o Grupo Correo Gallego. Un deses puntos é esta praza do Obradoiro, onde están vindo os corredores a recoller os seus dorsais, os seus chips, os que aínda non os tiveran recollido durante a semana. Xa se está preparando todo e logo imos ir, como a sempre, a Xoán 23, onde xa comezan a aquecer os participantes desta carreira. Agora mesmo, a esta primeira hora da mañá, fai un pouco de fresquiño, pero o día preséntase bastante caluroso, non sei se será moi bo para os corredores, pero seguro que pasa, chegamos a pasar bastante calor. Nos, como a sempre, estamos aquí para contarlles o detalle todo o que pase nesta proba que cada ano é todo un éxito. Son máis de 5.500 participantes. Imos aló. Pois, como sempre, pola mañá cedo está aquí o grupo de Scout Cham axudando, son parte fundamental para que todos saia ben, están colocando, axudando a organización, colocando vallas e todo o que faga falta. Estou con Martín, contame ti mellor que o que estades facendo a esta primeira hora da mañá. Bueno, pues ayer montamos todas estas vallas que hay por aquí, ahora a primera hora estamos montando las vallas que faltan por la zona vieja y también estuvimos en Juan 23 poniendo vallas y poniendo publicidad. O sea que antes xa adiantastes traballo, non? Sí, aquí, toda a plaza del Obradoiro ya la adelantamos ayer. Participades todos os anos, a verdade, o grupo Scout Cham, non? Sí, participamos todos os anos e yo llevo participando desde que tengo 10 años o 12 años. Non sei se sabes cantos sodes este ano, máis ou menos. Este ano ayudando seremos unas 30 personas, máis ou menos, pero en el grupo somos máis. Bueno, logo que cando xa estea todo aquí preparado, seguides por aí para o que faga falta, a disposición de organización. Sí, estamos puestos por toda a zona vieja, con un chaleco amarillo, e nos buscáis con a pañoleta e os ayudamos se hace falta. Pois moi ben, aí están para axudar, que sea boa xornada, Martín, moitísimas gracias. Vale, gracias a ti. Pois dos scouts imos a outros voluntarios, como decimos sempre, pezas fundamentais para que funcione todo, sobre todo a esta primeira hora da mañá, cando se están facendo todos os preparativos. Eles son voluntarios do Bacharelato Internacional do Instituto Rosalía de Castro, non? Así é. E contame que agora estades nun descansiño, creo, porque traballás... Sí, llevamos aquí desde las 8, bueno, desde las 7:30, 8 de la mañana, ya preparamos la salida de los corredores, el puesto de Gator, de Powerades, perdón, y algunas otras instalaciones, y tenemos que trabajar hasta las 2, básicamente. Bueno, como pasades, ainda que se xa, hai que madrugar, hai que traballar, pero non sei se ao final un queda así contento de axudar. Sí, sí, a ver, aquí siempre lo pasamos muy bien, porque además nosotros siempre intentamos venir como una clase. Entonces, pues venimos los amigos de siempre y ayudar y a sacar unas risas y unas fotos y todo eso. Bueno, ahora estades descansando y luego, a ver, aquí que teño más voluntarios por aquí. Logo que toca seguir un pouco de apoio para o que faga falta ou como é a cousa? Agora ímonos repartir en distintos postos ao longo da trayectoria. Cada un fai unha cousa e despois quedamos todos para comer, pero bueno, ainda queda toda a mañan para traballar. Bueno, pois agardemos que saia todo moi ben e dende aquí tamén agradecervos que participedes tan activamente. Sí, a ver, é un trabajo, pero al final sempre nos lo pasamos bien e é unha experiencia que sempre gusta repetir. Moi ben, como vos chamades? Yo soy Marta. E por Víctor, aquí? Víctor e Paula. Pois moitas grazas a todos, seguimos aí con forza, non?
E imos xa cara a Xoán 23, xa ven que por aquí tamén xa están quencendo os corredores que ás 10 da mañán van a tomar esa saída da carreira de adultos. Nos imos a conversar con algúns deles a ver como está sendo este quencemento. A ver, de onde veñen estes dous participantes? Vin desde cerca, non sei se houbo que madrugar hoxe. Non, un poquinho. Eu viño de Caldas. De Caldas, sí. E ti? Eu de Vedra. Bueno, entón, non sou desde aquí de aquí, pero cerquiña. Relativamente cerca, sí. Participades normalmente na carreira ou esta é unha experiencia así que se vos ocorreu? Non, este é o segundo ano que participamos, sí. E para ti tamén? Sí, o segundo tamén. Que é? Estamos xuntos sobre o ano pasado e quedamos en repetir todos os anos, entón aquí estamos. Gustounos moito a experiencia e vamos a intentar repetir mentre podamos. Sí. Agora estades quencendo un pouquiño, non? Para... Ahora estamos esperando a un compañeiro que, sí, que quedamos con ele. Ainda non comezastes a... No, todavía non. No, levámoslo con tranquilidade. Sí. Si quentamos moito agora, despois non rendimos. Despois cansades vos para a carreira, non? Exactamente. Soedes correr normalmente, sodes dos que vos apuntastes así o running ou xa era desde aí tempo? Bueno, sí, correr un poquinho, por facer un pouco de deporte, pero bueno, tampouco nada así moi... Para facer unha vida saludable, sí. Ou seja, que hoxe, para vos, o importante é participar. Participar, sí. Intentar facelo o mellor posible, pero sin agobiarse polo posto ni polo tempo. Pois agardo que vos vaya moi ben e que non vos cansedes moito, polo menos chegar nas mellores condicións, a meta. Moitas gracias. Eu xeño de Lousame, de ali ao lado de Noia, sí. Pensei que eu xoguei ao fútbol moitos anos, pero deixar como meu oficio, pois non tiña moito opción de correr, tan. E pensei, ora teño un vicio, pois, moitísimas carreiras, levo ora seis ou sete seguidas. Os amigos, co ambiente, máis esta carreira espectacular, é mellor que hai. Ambiente, ¿no? Está maravilloso. Y vengo de Bertamiráns y corro en el Villarrayo, que es un equipo de Ames. Esta es la primera vez que participo, sí. Muy bien, muy animado, muy buen tiempo, muchos corredores y bueno, yo creo que todo muy bien para que salga una buena carrera. Atopamos por aquí, polo medio deste quencemento en Xoán 23, a Chete Pazo, coñecido no mundo do baloncesto, aquí en Santiago. Chete, vexo aquí un eslogan, isto... Bueno, é o nome do club. Quen sodes vos? Un grupo de amigos? Un grupo de amigos de Lugo, que, bueno, pois que vais a tres anos, decidimos montar un grupiño, pero vamos, para pasalo ben e para facer algo de exercicio. E a carreira de Santiago, a esta pedestre, xa viñastes máis veces, entón? Sí, pero que a primeira vez que eu vi xa foi de escolar, que deu ser na sétima ou oitava edición, e os últimos tres anos xa repetindo... Así, no grupo? Sí, en grupo, e a verdade que é unha cita obrigada no mundo dos corredores e das carreiras populares, está asinalado no calendario como obligatorio. Vides a facer algunha marca ou a pasalo ben a participar? Nada, a pasalo ben. As marcas están para os profesionales e para a xente que entrena moito, nos vimos a disfrutar, que por iso é unha carreira popular. Iso mesmamente. Pois deixamos vos xa que vayades practicando un pouco para que non haxa logo ninguna lesión, non? Moi ben, moitas gracias. Pois a verdade é que a primeira vez que corro, bueno, este ano empecéi, dixéronme que esta carreira é moi bonita, que é moi interesante, que apetéceme correr por Santiago. Estamos con Esther Pedrosa. E con que ánimo ven Esther a esta carreira pedestre de Santiago? Bueno, pues con el ánimo de disfrutar, de pasarlo bien, de hacerlo bien también, pero sobre todo de disfrutar porque es la carrera de mi tierra y tengo que hacerlo bien. ¿Repites todos los años o alguna vez no se puede por alguna circunstancia? Claro, algún año no lo hice porque iba a un encuentro internacional o así, otro año porque tuve a Raquel y algún otro año que dejé el atletismo 8 años, pues ahí no competí porque no tenía ganas ya de correr. Pero ahora recuperaste. Sí, ahora bueno,
con fuerza. Además, ahora el fenómeno de las carreras populares está en auge y disfruto muchísimo más. Y eso sí, a decir, ¿qué te parece este auge que ahora todo el mundo quiere correr? Esta carrera hay más de 5.500 personas entre escolares y adultos, pero que se ve que tiene mucho éxito esto de atletismo popular. Bueno, mira, es un deporte que no requiere mucho gasto, que además es participativo, se hace en grupo, es social, no solo vienes a entrenar, sino que vienes a ver a unos amigos, lo pasas bien. Luego también el hecho de venir aquí a competir, la gente viene con la familia, antes solo competía el hombre, ahora compite la mujer también y los niños, entonces salen de casa un domingo, salen a comer, a ver ciudades. Quizás es deporte salud y social, ya no competitivo. Estamos aquí con un grupiño que ven débil a García, ¿no? ¿Corredes normalmente? ¿Sodes un grupo xa de que saídes a correr ou como é a cousa? Nada, pois imos dous ou tres días a semana e, bueno, adestramos un poquichiño, 6-7 kilómetros e nada, vir aquí a Carreira de Santiago sempre é algo que apetece. E repetides, sabiña, estas máis veces? Sí, esta é a terceira para min e, bueno, o resto dos colegas, pois sí, segunda ou primeira vez, hai algúns que estrenas, e así. E como estás vendo o ambiente? O sea, pois genial, a verdade é que é unha carreira desas das que hai que ir, hai que tela preparada no calendario e... E a pasalo ben, non? E a pasalo ben. E atopámonos con un membro do Club Fontes do Sar, de aquí de Santiago, que tamén sempre trae a moitos participantes a esta carreira pedestre. Como estás vendo un pouco o ambiente agora aquí, antes de tomar a saída? Bueno, por moitísima xente, como todos os anos, o meu caso particular é a primeira vez, o sea, a terceira vez que a fago, e, bueno, moita participación como todos os anos, é o que se ve, vamos. Agora estades aquí que encendo un pouco xa casi tomando a posición para sair, sí, non? Sí, sí, agora xa poucos minutos xa quedarán para empezar xa a sufrir ou a disfrutar, depende. Digo eu, porque un ven a pasalo ben, pero son 12 kilómetros, non? Sí, a típica subida de Tuite, que, bueno, que tira un pouco, pero bueno, se leva, se vai levando ben. Somos de Noitebra e eu creo que deu ser sobre 40 ou así os presentes. Somos fieles, como buen equipo de Santiago, somos fieles a la carrera. El ambiente, como siempre, ambiente total. La mejor carrera emblemática para los que somos de Santiago de toda la vida. Participo porque me gusta o atletismo e, bueno, hai que fomentar un poquinho o deporte que aparte da miña profesión, entonces, pues, bueno, aí estamos. Debo levar xa como 5 ou 6 anos seguidos. A verdad que hai un ambientazo, porque aparte estamos casi en novembro e está un día de primavera, entón dá gusto. ¡Vamos al impacto! Sí, hoxe sí, inaugurei a carreira e dando pistoletazo de saída. De altura, a verdad que a perspectiva cambia un pouco, xa ves máis, bueno, xa son toda a xente, non? E sobre todo cando o xiro este nesta rúa, bueno, que impresionante, non? Bueno, que esta proba é... forma parte do ADN, eu creo que da cidade, non? E bueno, pois, avala a cantidad de participación que tensa, non solamente nos inscritos entre os rapaces e os maiores, sino, bueno, no que estaba desvendo, non? En toda a xente que hoxe, domingo pola mañá, madruga para ver e disfrutar e animar a carreira pedestre.
carrera que eu preparei com bastante carinho. Estou a viver aqui cerca de Santiago, corro por um clube aqui de Galícia, Sampaio da Estrada. Sim, é uma carreira que sempre tem bastante competência, apesar deste ano estar um pouquinho mais pobre com a falta do meu companheiro e grande amigo Lolo Penas, que é um excelente atleta e uma excelentíssima persona. Y la verdad que bueno, no me he encontrado nada bien en toda la carrera. Al final lo he salvado con un segundo puesto, pero bueno, no te voy a mentir, estoy decepcionado. Pero yo venía aquí a ganar, llevo 4 años haciendo segundo, cuando uno es por unas cosas es por otras. Parece que estoy gafado con esta carrera, pero bueno, es lo que hay. A verdade é que tuve unha situación bastante boa, foi unha carreira bastante táctica, na que supe administrar, salvo fallei ali antes de subida de bici, tiraron moi forte, un ritmo de 3. Bueno, as pernas non me iban como quería, tuve que ceder un pouco, sabendo que bici non me iba a pagalo, e vin que ao final tuve que haber apretado con eles para poder chegar con uno ao final, pero bueno, estaba moi forte, un claro vencedor, sábeme mal non pelear a victoria, pero bueno, o ano será. Contenta porque es el segundo año que la gano y me hacía mucha ilusión venir a correr aquí. Es una carrera muy bonita, muy especial, y nada, muy contenta. Salí a mi ritmo, al principio muy cómoda, y nada, a partir de la cuesta más fuerte me costó un poco más, pero como ya llevaba ventaja, pues lo que hice fue disfrutar los últimos 2 kilómetros que había mucha gente. No, esta carrera para mí significa mucho porque mi entrenador es de aquí, he vivido mucho tiempo aquí. Ahí viene una compañera mía que de mucho tiempo, que hace unos años ya no entreno juntas. Y Santiago, bueno, significa para mí mi segunda ciudad. Un día maravilloso, estuve esperando la cuesta de, bueno, en Galeras ya, porque Galeras ya pica para arriba, y cuesta de Vite, intentar mantener un ritmo pues que no fuese fácil. Y fue duro, pero con un poco de esfuerzo y tenacidad llegué arriba a Santa Clara. Y ahí cuesta abajo y la emoción de llegar a la zona vieja de segunda, y dije aquí por favor venga, intenta lo que puedas, aunque sea, se queda primero, está muy lejos, pero intentar estar ahí. Y aquí estoy, y estoy súper contenta, radiante y feliz. No máis, a Praza do Obradoiro é un fervedoiro de corredores, familiares e amigos que están a desfrutar desta xornada deportiva. De seguido, lles contamos como se viviu o ambiente aquí na Praza do Obradoiro, na meta da carreira pedestre popular.
ese a carreira pedestre popular é un bo exemplo de que o deporte galego goza de boa saúde e o deporte afeccionado, non? Pois moi ben, goza de moi boa saúde. Ademais, esta é unha prova na que compiten os profesionais, digamos, a xente que dedícase á práctica do atletismo neste caso e tamén pois, familias, nenos, adultos, maiores, de todo, pois na mesma prova e, bueno, tuve unha oportunidade xa vin ás 10 da mañá, estuve no campus vendo a carreira de maiores desde o principio e a verdade que é un espectáculo ver a todas as familias. Sin dúbida, este tipo de eventos pois, favorecen que todo o mundo practique actividade física e deporte e iso é o que se pretende, non? Que cada vez sexa máis sinxelo pois, facer este tipo de prácticas de actividade física e o gallá que moitos tomen un exemplo deste evento, non? Pois encima, riba os nenos que case son máis motivados que os adultos, aquí temos canteira, digamos. Temos canteira, sobre todo que se está conseguindo que gracias a que os nenos participan, pois tiran das familias para que tamén participen. Non? Eu xa digo, hoxe, pois o exemplo máis grande é que vemos que eso, que familias enteiras están participando, non? E iso se traslada no día a día e tamén noutras provas, pois conseguimos co longo do ano pois todo o mundo, pois teña goce de boa saúde, ao final é o que se consigue, non? Cando incorporas o teu día a día a práctica, pois ao final consigues pois mellorar a tua saúde, que é tamén un dos obxectivos, non? Vese moi animado todo e un ano máis desde a Dirección Xeral de Xuventude queremos apoiar o deporte e por suposto que a xuventude é un elemento moi importante a ter en conta hoxe en día. Porque isto va máis alo dunha proba deportiva e nada máis, non? Isto leva consigo outras moitas cousas que dende xuventude entendedes que hai que valorar, non? Por suposto, sempre un apoio á xuventude e ao deporte. Vemos que a xuventude non solamente está a dormir, como se di o ninis, non? Hai mozos que se levantan todos os días para correr, para apoiar o deporte e un domingo máis estamos aquí. Bueno, a Deputación Provincial da Coruña é unha das institucións que un ano máis están a apoiar esta carreira pedestre. O primeiro, bueno, como veu o ambiente hoxe nesta 39 edición? Bueno, o ambiente prácticamente como sempre, o que pasa é que hoxe pois temos sorte de ter un día como temos, é un ambiente fantástico, festivo, hai xente que corre moi rápido e moi ben, pero eu doulle tanto mérito a ver esas familias correndo e pasando ben, eu creo que é un día moi bonito. Porque a pedestre quizáis é algo máis que unha cita deportiva, non? Polo menos aquí na cidade. Sí, xa é algo clásico, xa é moito máis que unha cita deportiva. Aquí participa cada un polos seus motivos, polas súas ilusións, pero ven a pasalo ben, e o que gana, pois gana, e o que non importa, non, eso non é importante. Sempre o importante é participar, pasalo ben, había moitísima xente, animando, como sempre, é un privilexio poder correr e cada ano estar aquí, pois, contra o crono, non? Que é o que se trata. Estando en forma, pois mantendo esa forma física que é sintonía coa saúde, co benestar de todo, e polo tanto, pois hoxe é un día para disfrutar desta carreira e para preparar a do vindeiro ano, que é a 40 edición, a ver que sorpresa ten el Correo Gallego para unha efeméride como Isa, ¿no? Que 40 anos, pois son moitos anos, ¿no? A verdade é que lembra o día de hoxe o que tivemos fai, o ano pasado foi bo, pero foi espectacular o ano 2014, ¿no? Hoxe creo que incluso quenta máis o sol que no 2014, polo tanto un día espectacular, sin nada de vento, moitísima xente, como sempre, as rúas cheas de veciños e veciñas animando, moitos familiares, e polo tanto pois un día perfecto, completísimo. Sí, 39 éxitos espectaculares, e agardemos que xa para a vindeira, que a partir de xa hai que empezar a preparala, ademais eso, un díxito bonito, como son os 40, pois aí en plazo xa pois a todos para que teña que ser aínda máis espectacular que realmente pois está a ser todas estas 39 edicións, non? Xa falamos agora con Agustín Hernández de que se cumpre a tradición de que non chova, incluso fai demasiado calor para correr, non? Pois a verdade é que sí, isto realmente parece que estamos en pleno agosto, non? Me imagino que os pobres corredores pois, se tiveron xa non solamente sufrir os quilómetros, sino tamén sufrir pois a tremenda calor pois que está a facer, non? El se queixaba, porque ademais eso parece ser que fixo peor tempo que o ano pasado, lo achacaba pois un pouco pois a calor, non? Para min o tempo xeñal para poder disfrutar e estar vendo. A verdade, dame mágoa pois polos corredores, non?
vosa labor hoxe? Bueno, pues hoxe, además de que somos igual menos compañeiros este ano, o que pretendemos sobre todo traballar conxuntamente como equipo multidisciplinar, con enfermeiros, co equipo médico, co sanitarios en general, que estamos hoxe abordando o evento, porque consideramos que un abordaje máis integral e que, bueno, que os corredores así danse un pouco a idea de como deben ser atendidos, ¿no? E que aspectos son a tratar en cada caso. Non sei se atopaxedes moitas urxencias no día de hoxe. A ver, a verdad que hoxe, como fai bo tempo, o feito de que non chova e que o suelo este bastante estable, favorece as cousas. Pero sí que é certo que o empedrado desta cidade fai que moitas veces as fiestas sean inevitables. Moita xente pregunta, non? É unha distensión, a tal, é normal, eu procuro que... Pero, independentemente da prevención que podamos levar a cabo, hai que contar con estos pequenos factores que poden ocasionar estas urxencias. Cales son as lesións máis comuns que atopades na pedestre? Bueno, sobre todo, contracturas, distensión, roturas fibrilares, pequenas roturas fibrilares. O dispositivo sanitario, velar pola xente que está aquí correndo xe a mañá. Non sei se si atibechedes moitas urxencias hoxe. Pois non, en principio, no, urxencias non, si xente que chega cansada por esforzo e que necesita recuperar, o que é urxencia en sí, realmente non. Porque que tipo de atencións facedes? Ponnos algún exemplo. Pois en principio que estamos xente que chega agotada, cansada e que é único que quere recuperar. É o que está pasando hoxe a mañá e esperemos que siga así. Ademais, sei que o tempo, aínda que pareza mentira, non axuda moito a correr porque fai moita calor, claro. Bueno, se chovera diríanos porque chove, non? Entonces, bueno, creo que é un bo día tamén para correr, que veña xente, que se anime e que disfrute da mañá. Eu sempre digo cando fai sol, verdad? Hai que disfrutalo. Rematou a carreira dos adultos, xa ven que están baixando por aquí porque detrás do Pazo de Raxoi está ese posto de habituallamento onde xa se van refrescar un pouco e relaxarse. A carreira foi dura, fixo calor finalmente como se agardaba, así que toca relaxarse, como dicíamos, estar xa un pouco máis tranquilos. E agora sí, volvemos a Xoán 23 porque é o turno dos máis cativos, a carreira dos escolares. Son 1.604 rapaces os que participan nesta 39 edición da carreira pedestre. Hoxe estamos aquí con Hermias, un dos participantes. Contanos, é a primeira vez que participas? No, ya participé outra vez, era hace dos años por aí, e la vuelvo a hacer. E que tal te salir a carreira? Bueno, bien, porque era mi primeira vez e era pequena, pero ahora la voy a intentar hacer mejor. Ya participé en algunos campeonatos de España y algunas populares y eso. ¿Y por qué decidiste participar en esta? ¿Por qué te gusta? Porque es una larga distancia, me gusta hacer algunas largas distancias y no sé, porque vienen también mis amigos. Los rapaces hoy se tenían que hacer 7 kilómetros. Estamos aquí con Martina. Martina, contame, ¿son muchos kilómetros o crees que vas a poder con ellos? Voy a poder con ellos. ¿Porque tú entrenas mucho normalmente? Sí. Sí, ¿sueles ir a correr? No, pero corro en gimnasio. Ah, entón no cole eres das mellores, non? Sí. E por que te gusta entonces vir a esta carreira? Porque me gusta correr. E viñete soliña ou ves con amigos, perteneces a un club? Estou esperando a dúas amigas. Bueno, estou aquí con tres rapaces que hoxe van participar na carreira, aínda que, bueno, rapaces son, pero son todos máis altos que a min, así que, non sei, como te chamas? Ti canta a nosotros. Jesús Álvarez Tijeiro. Teño 16 anos. E contame a primeira vez que ves participar nesta carreira. Fai dous anos,
Bueno, non hai moito que contar, simplemente gustoume moito a carreira, é do meu estilo así larga, paseime moi ben. Eu son Pablo Monteagudo Lago, e teño 17 anos, e bueno, esta xa é a cuarta vez creo que veño a esta carreira. E por que che gusta tanto? Por que repites? Porque así é unha carreira con moita xente importante, sempre hai competencia e, bueno, é un reto tamén. Gustache vir aquí porque, bueno, corres normalmente, perteneces a algún club ou non? Pertenezo ao Club Atletismo Noia, pero estas carreiras tampouco é que se me dea moi ben. Son máis de cortas, pero bueno, como hai moito ambiente. Estamos aquí con Lara, que xa é a segunda vez que ven. A ver, por que? Por que repites? Gústache moito? Sí, é emocionante. É emocionante, ademais faz amigos na carreira? Non, eu non falo con nadie. Porque tú ves a competir e a ganar, non? Sí. Pero soles correr moito normalmente na semana? Non. Entonces, o deporte que faz, tú cando faz o deporte para vir aquí? A ver, contame. Todos os días cando xogo. Ah, claro, porque xogar tamén se fai deporte, verdad? Claro. Ten toda a razón. E no colexo tamén vas a ximnasia, non? Claro. E, bueno, a ver, contame, que é o máis difícil desta carreira para ti? Pois... non sei. A Costa de Vite, que quizás sí. É o que todo mundo dice que é máis difícil, non? Sí, e tamén... porque... a Costa de Vite sí, pero... non sei como se chama outra costa, que tamén é bastante difícil. Contademe, como vos chamades? Erea, Rita, Xiana. E a ver, por que vides aquí a correr? É a primeira vez que vides? Sí. Sí? A das tres. Sí. Entonces, por que decidistes vir? Porque por facer algo de deporte e pasalo ben. É moi divertido correr e pasalo ben. Porque queríamos probar cousas novas e a ver se aguantamos. Porque vos facendes deporte normalmente? Sí, bastante. Sí, sí, bastante. Sí. A ver que facedes. Pois en gimnasia damos unhas 12 voltas. Mais. O si, 50. Sí, no, 14 ou así, facemos moitas. E depois tamén pois eu salgo a andar con meu pai. Ah, moi ben, porque son des amiguiñas, non? Sí, sí. E veciñas tamén. Ah, estades neste sí. Colexo. Sí, damos a vez tropo. Tamén somos veciñas. Ah, moi ben. Salimos a xogar xuntos. Sí. A ver, en quanto tempo crendes que van desacabar a carreira vos? Duas horas. Duas horas tirando a catro. Non sei. A ver, no, tanto non, pero... unha hora. Unha hora por aí, non. Non sei. Pero, depende. a ver, pero vos vindes a gañar, non? Non. Bueno, a pasar o ben máis. Bueno, estamos aquí con Cristina. A ver, Cristina, contame, é a primeira vez que ves? É a primeira vez de veño por a miña amiga. Ah, entonces, ela convenceu-te a tua amiga para vir? Más ou menos. Porque normalmente tú soles practicar deporte? Hago deporte onte máis, pero hago. Sabes a correr normalmente? Sí. Este recorrido, coñécelo? O coñezo, pero non todo. Son 7 km, pero tú normalmente no teu día a día sois correr eso, corres menos? A veces uns días corro 10, outros días corro 5, depende de como este ese día. Queda pouquiño para comezar a carreira. A ver, como vos chamades? Marcos. Alejandro. Pablo. Izam. A ver, é a primeira vez que vides? Xa participastes máis veces? É a primeira vez. Sí, a primeira. Sí, a primeira. Sí. É porque quixestes vir, a ver? Porque nos ponían un positivo
Una clase de educación física. Ah, o sea, ¿sodes de aquí de Santiago vos? Sí. Sí. Pero vos sodes muy vos en educación física, ¿no? Sí. ¿Os vades ganar o qué? Intentado. Porque vos coñecedes o recorrido de hoxe, fixeste algunha vez correndo? No, máis ou menos, con la folla que nos eron. Ah, vale. Pero nunca probastes, non? É a primeira vez que vandes a facelo. Sí. E a que lle tendes máis medo do recorrido? A cuesta. Sí, e que facedes? A ver, contádeme, que facedes pa quentar? Vamos a empezar agora, a correr un pouco. Estás correndo por aí? Sí. A ver, facedeme unha demostración, entón. É a primeira vez que ves aquí a carreira? Sí. Sí? Bueno, non. Corrín en terceiro. Pero non cheguei ata meta. Non chegaste? Pero hoxe seguro que chegas. Hoxe vou chegar. Praticaches moito para hoxe? Sí. Sí, a ver, que fixeches? No cole fuimos a correr a Belvís. Tamén... Eu corrín na casa tamén. Eu... veño a correr e a chegar ao final. Ah, o sea, tú ves a intentalo, non ves a quedar primeiro... Non. Deportividade. Sí, deportividade. Participé 3 veces. ¿Y qué tal las otras veces? Bien, una de segundo que salí muy fatal y otra de primero. Fue bien, fue táctica y al final tenía que apretar y me salió. A subida, la de 2 kilómetros, era un poco complicado. Llevo participando desde los 8 años, pero el año pasado, por motivos de planificación de la temporada, no pude correr esta carrera. Entre 300 primeros desde que empecé y hace 2 años de séptimo.
así que este año ya contaba con ganar esta carrera o quedar entre los tres primeros. Al principio me sentí bastante cómodo, hasta que la cuesta de Vite ya se empezaron a quedar varios y entonces metí un pequeño ataque, pero al entrar en la zona vieja, el que ganó el Medi pegó un cambio e intenté aguantarlo hasta el final, pero no pude. Ya llevo 6 o 7 años. Bueno, esperar sí, porque no me encontraba muy bien, pero quería ganar porque tercero ya había quedado, pero bueno, está bien. Sí, al final que fue cuando me quedé, igual bueno, luego en Vite también, pero bueno, Vite siempre se me dio bien, aguanté, pero luego al final ya lo tenía. Ya es cuarta vez que participo en esta prueba. Já tinha ficado em primeiro há 2 anos, no ano passado fui terceira e este ano voltei a ganhar. É uma prova um bocadinho dura, tem muitas subidas e as descidas também não ajudam, mas eu trabalhei muito para isto e consegui. Em esta carreira sim, da primeira. Pois me pareceu muito dura porque por el casco histórico pensei que nunca se acabava, quando veía os arcos pensava que já era aí, mas não. Mas bueno, tuve a sorte de que um companheiro meu me ajudou na cuesta e pude aguantar. Esta é a segunda vez que participo, o ano passado foi a primeira vez. Bueno, un circuito que é bastante duro pola costa de Vite, pero que se o levas con calma e ao principio non te quentas moito, pois levase ben. Sí, a verdade é que estou moi contenta de acabar o terceiro posto, porque estou empezando a temporada, despois de parar no verán. Bueno, a verdade é que encontrei-me moi ben para estar empezando. Aposta moi importante, agora en Santiago e Upersa Santiago estamos iniciando con esta marca que xa tiñamos antes, pero agora invertindo moito máis en tecnoloxía e sobre todo en eficiencia da marca. Os novos motores, o máis importante, garantía sin límite de quilómetros, 5 anos de mantenimento e incluso falar incluso de unha devolución en caso de que non esteis satisfeito co coche. Estamos tan seguros de nosa marca que somos capaces de devolver o coche en caso de que o cliente non esteis satisfeito con ele. Que non che gusta, que pensabas que era outra cousa, posto. Ou preferimos un cliente satisfeito nese sentido e non que estei descontento co coche, o cal é moi, moi difícil, moi difícil. Encantado, estamos encantados de participar por primeira vez nesta organización e vendo toda a xente que veo de aquí de toda Galicia. A verdade é que é un placer para Real estar aquí neste primeiro ano e esperamos estar nos seguintes. Vamos a 39 anos con esta carreira aquí en Santiago, ver a todos os nenos por aquí participando con este día soleado.
que nunca chove na carreira pedreste, da gusto, é un placer, é un placer. Bueno, Coca-Cola un ano máis apoiando esta cita deportiva por excelencia en Santiago. Que tal o ambiente de hoxe? Pues la verdad es que es impresionante, este día nos acompaña muchísimo y bueno, pues como siempre intentando colaborar con vosotros, con el Correo Gallego, con todas las actividades con las que estáis aquí en Santiago sobre todo. Porque os valores da carreira pedestre se poden trasladar perfectamente a vosa marca, non? É dicir, o esforzo... Pues sí, a ver, aparte del esfuerzo, de sacrificio en todo lo que son los deportes, yo creo que este año estamos ahí apostando por el tema del medio ambiente. Creemos que es importante que aparte de correr, de esforzarse, uno tiene que pensar en todo el tema del reciclaje. Hemos puesto unos contenedores que son también reciclados de los contenedores del concentrado que nosotros nos llegan para hacer la bebida, y yo creo que es importante. Muy bien, estamos encantados de apoyar este segundo año que estamos con la carrera pedestre. Bueno, muy satisfeitos por la expectación, porque es una de las carreras más populares de Galicia, porque es una cesta. Toda llegada a Plaza do Obradoiro, a meta, todo el ambiente que hay. La verdad es que una iniciativa, un acontecimiento deportivo espectacular, me gusta nos apoyarlo. Todo éxito de participación, o clima que acompaña muchísimo, eso incentivó en cierta medida pues que fueran más los que se sumasen a esta iniciativa del Correo Gallego, gracias al Correo Gallego también por invitarnos un año más a participar en ella. Nos aproveitamos todas las ocasiones que tenemos para inculcar os vos hábitos, no solo que en la vida saludable, sino no que pues a separación de residuos en origen para fomentar a reciclarse. Es esencial esta segregación previa de materiais para que a reciclarse sea factible, y cuando hay una aglomeración semejante de gente, pues nos intentamos colarnos ahí pues para fomentar os vos hábitos igual que fomentan as carreiras populares. Yo pienso que la garantía de tiempo es casi un mayor aliciente, ¿no? para la prueba. Pero sí que es verdad, ¿no? Pienso que una cita casi obligada, ¿no? Un calendario no solamente atlético, sino también un calendario social, porque es un acontecimiento social. No hay nada más que percorrer, como yo acabo de hacer, pues a ruas do centro, que es muy agradable, ¿no? Sobre todo con este tiempo, ver cómo puede combinar pues, desde o público visitante turista Santiago pues, con una ciudad de, pues, de patrimonial, histórica, pues con que se pueda hacer este tipo de actividades. Entonces yo pienso que da una imagen muy, muy vanguardista también de la propia ciudad, ¿no? Incluso también desde el punto de vista medioambiental, ¿no? Santiago es una ciudad para visitar, pero también es una ciudad para correrla, ¿no? Eso es muy importante, ¿no? Somos muy orgullosos porque sabemos la importancia que tiene esta carrera en Santiago para todos los jóvenes que participan. Nada, contentos. Y dentro do que é o noso objetivo de responsabilidade social corporativa, pois participar neste tipo de eventos pois que están tan introducidos pois o que é na sociedade, neste caso na sociedade de Santiago e comarca, que é onde, bueno, nós tamén desarrollamos a nosa actividade, pois sí que é para nós máis importante, tendo en conta que nós, bueno, pois tamén de alguma maneira defendemos hábitos de vida saudables. Para a universidade, desde logo, a práctica do deporte ten un valor formativo capital, é unha forma de eliminar fronteiras, de incentivar valores de superación e esforzo. Entón, para nós é un auténtico placer estar nesta festa do deporte, bueno, transmitir o agradecemento ao Correo Gallego e a todas as persoas e a todas as institucións que apoian esta labor que é fundamental para os estudiantes e tamén para os maiores que algún día foron estudiantes e que canto antes empecen
máis continuidade terán nesta neste piar da formación de persoas. Francamente ben, moi contento, disfrutando dunha gran carreira, dunha climatoloxía pois fantástica, aínda que fai un poquinho máis de calor do normal nesta época aquí en Galicia, pero con un gran ambiente e, por suposto, pois moita alegría como presidente da Federación Galega por ter en Galicia pois esta gran carreira. Como cualificarías a carreira pedestre popular? Porque son 39 anos e cada vez máis éxito de participación e de organización. Bueno, pois é un referente, pois non solamente aquí en Galicia, eu diría que tamén a nivel nacional, unha gran carreira, cunha gran tradición, xa forma parte da historia do pedestrismo español, con xa casi 40 anos de vida, nun circuito fermoso, nun entorno pois histórico como é a Plaza do Obradoiro, e tamén, como non, pois un evento moi ben organizado, sempre cada ano se millora, e por suposto creo que isto é unha das citas imprescindibles para toda esta xente de Galicia que corre habitualmente vir aquí a Santiago a esta gran carreira. Xa entrega dos trofeos e premios dos mellores clasificados na 39ª Carreira Pedestre Popular de Santiago que organiza o Grupo Correo Gallego. Comezamos cos premios os primeiros corredores das categorías de adultos. Edimar Brea Abreu, primeira corredora clasificada entre as mulleres da categoría Junior Promesa, de Venezuela, recibe trofeo de mans de Javier Rico, xerente da Fundación do Deporte Galego da Xunta. O director de Reales Seguros en Santiago, Alfonso Capeáns, entrega o trofeo a Sara Fernández, de Sobrado. É a primeira muller clasificada entre as que cumpren neste ano entre 23 e 30 anos. Forte aplauso. Raquel Suárez Pedro. A primeira muller entre a Senior B foi Raquel Suárez Pedrosa, de Compostela. Aí está Raquel. Entrega o trofeo Guillermo Mourente, xerente de Iupersa, do grupo Pérez Rumbao. Elisa Covelo Romero. Primeira clasificada entre as nacidas entre 1971 e 1975, Elisa Covelo Romero, de Compostela. Non está Elisa. Ben, non está Elisa, entregaremos o trofeo un poquinho máis tarde. Seguimos con máis premiados. Teresa Castro Villaverde, de Noia. Aí está. A gañadora entre as veteranas, esta deportista noiesa, Teresa Castro, recibe trofeo de mans de Isidoro Hornillos, presidente da Federación Galega de Atletismo. Raúl Celada Álvarez. Continuamos cos gañadores das categorías masculinas. Primeiro clasificado entre os homes de 18 a 22 anos, Raúl Celada Álvarez, de Astorga, entrega o trofeo Román Ro, delegado en Santiago, da empresa Gadisa. Carlos Rodríguez, de Iribo Penafiel.
Chamamos ao palco o portugués Carlos Rodríguez de Iribo Penafiel, gañador da categoría senior. Bueno, seguimos con máis premiados, mentres Carlos non se achega ata aquí. Mohamed Bouzeta. Mohamed Bouzeta, el berrada de Alicante, recibe o trofeo o gañador dos homes que cumpren entre 31 e 40 anos. Anxo Pérez Romariz, responsable de comunicación da Dirección Territorial de Galicia de CaixaBank, entrégalle o premio. Chamamos agora a Hassan Lequili. Entrégalle o seu premio Gema Domínguez, xestora de comunicación de Coca-Cola Iberian Partners. Hassan Lequili, de Marrocos. Aí está, forte aplauso. É de Cas Batatla e recibe o premio o gañador entre os veteranos A. Seguimos, Emilio Martínez Anta. Entrégalle o premio o concelleiro do PSOE en Santiago, Gonzalo Muíños. Emilio Martínez Anta, de Sanabria, é o gañador entre os nacidos entre 1956 e 1965. Xosé Lois Otero Cepeda. Xosé Lois Otero Cepeda recibe o seu trofeo de mans de José Manuel Blanco, responsable de Marketing, Comunicación e Relacións Institucionais do Corte Inglés. Xosé Lois Otero é o gañador na categoría de homes maiores de 61 anos. Forte o aplauso. Entregámoslle agora o premio o corredor Carlos Rodríguez de Iribo Penafiel, Portugal. Xa o temos aquí. Forte o aplauso e o gañador da categoría Senior A. Nacidos, corredores nacidos entre 1986 e 1993. Entrégalle o premio Esther Campos, responsable de comunicación de Sogama. Seguimos cos gañadores absolutos da carreira de adultos. Empezamos polos terceiros en liña de meta. Valles entregar o premio Marta Carballo, que é asesora da Vicerreitoría de Estudantes, Cultura e Responsabilidade Social da Universidade de Santiago. Suben o palco Paula Mayobre, de Ferrol, e o terceiro David Santos, de Ordes. Aí están. Recibirán trofeo de prata e premio en metálico de 600 euros para cada un. Chamamos ao palco a Esther Navarrete e Alejandro Fernández. Esther Navarrete e Alejandro Fernández van recibir o seu premio de mans de José Luis García, deputado provincial da Coruña e alcalde de Brión. José Luis García entrega un trofeo de prata e un premio en metálico de 800 euros a cada un dos clasificados. Na categoría feminina, dende Vigo, Esther Navarrete, e o segundo entre os homes foi Alejandro Fernández Rivera, de Ourense. E agora, os gañadores absolutos. Noa Morales entregalle os trofeos. Os gañadores absolutos desta 39 edición da carreira pedestre de Santiago son Jocelyn Brea, de Venezuela, primeira muller en meta, e o gañador absoluto da carreira, Nuno Costa, de Amarante, Portugal. Noa Morales entregalles trofeo de prata donado polo Concello de Santiago e premio en metálico de 1.000 euros. Forte o aplauso.
son os gañadores desta 39ª edición da Carreira Pedestre Popular de Santiago. Forte o aplauso para estes grandes deportistas, Nuno Costa e Jocelyn Brea. Venezuela e Portugal. Toca ya agora a quenda os primeiros clasificados da carreira na categoría escolar. Chamamos a Emma Argibay e Daniel Currás. Román Ro vais a entregar un trofeo a cada un. Román Ro é delegado en Santiago de Gadisa e vai entregar o premio aos máis novos, os rapaces que cumpren neste ano 10 e 11 anos. Os terceiros clasificados da categoría Levín foron Emma Argibay e Daniel Currás Iglesias, do Club Atletismo San Bartolomeu. O futuro do atletismo aí, sobre o palco. Agustín Hernández, voceiro do Grupo Popular en Santiago, fai entrega dos premios os segundos clasificados a Levins. Chamamos a Laura Carracedo e a Sergio Prieto. Laura Carracedo pertence ao Club Atletismo Estrada e Sergio Prieto Pazos ao Club Atletismo Estrada. Segundos clasificados a Levins. Imos agora cos gañadores alevins da categoría feminina. A gañadora da categoría feminina foi Xela Martínez, da Escola Atlética Lucense. En a masculina, Iván Rego, do mesmo clube, da mesma escola. Entrega os trofeos Isidoro Ornillos, presidente da Federación Galega de Atletismo. Forte o aplauso para estes dous rapaces, Xela e Iván, la Escola Atlética Lucense, gañadores alevins. Atención, que todos los premiados, todos aquellos que ya recogieron o seu trofeo, que queden no recinto vallado igualmente, porque después vais a hacer una foto con todos los gañadores. Por favor, que todos los que recogieron o trofeo entren de nuevo na zona con vallas para hacer a foto de familia. Chamamos agora a Antía Prieto e Hugo García. Son os primeiros clasificados dos infantís. Cumpren este ano 12 e 13 anos. Entrega o premio para estes pequenos atletas, Alfonso Capeáns e Borja Parajó, de Reales Seguros, en Santiago. Antía Prieto Pazos, do Club Atletismo Estrada, e Hugo García, da Sociedade Ximnástica de Pontevedra. Forte o aplauso para estes rapaces. Seguimos con máis premios. Imos co segundos clasificados na categoría infantil. Chamamos a Lucía Martínez Reboredo Lamela e a Daniel Mato Gómez. Ya como tía do restaurante A Taberna da Chorima de Santiago, entregalles o trofeo os segundos clasificados da categoría infantil, Lucía Martínez Reboredo Lamela e Daniel Mato Gómez, do Milla Rayo. Primeiros clasificados entre os infantís foron entre as rapazas Noelia Sánchez López, do Atletismo Friol, e o rapaz Antón Martínez Domínguez. Recibe trofeo do director comercial do Grupo Correo Gallego, Alberto Tajes Rey. Noelia Sánchez, do Atletismo Friol, e Antón Martínez, da Escola Atlética Lucense. A xestora de comunicación de Coca-Cola, Gema Domínguez, vai entregar os trofeos aos rapaces de 14 e 15 anos na categoría dos cadetes. Os terceiros clasificados foron Alejandra Domínguez
Javi Rodríguez, do Club Deportivo Olimpia. Aí os temos subindo. Guillermo Mourente, xerente de Iupersa, concesionario de Hyundai, entrega os trofeos os segundos clasificados dos cadetes da categoría feminina. María Carballido, de Atletismo Friol. Chamamos tamén o palco a Diego Alonso Campo, do Club Atletismo Santiago. María Carballido, do Atletismo Friol, e Diego Alonso Campo, do Club Atletismo Santiago, son os segundos clasificados dos cadetes da categoría feminina. Reciben trofeo de mans de Guillermo Mourente, xerente de Iupersa, concesionario de Hyundai. José Manuel Blanco, del Corte Inglés de Santiago, entrega trofeo a Sara López, el Medi El Nabawi. Sara López é a gañadora entre os cadetes. El Medi El Nabawi é o vencedor desta categoría. Suben agora Sara López, do Lucus Caixa Rural Galega, el Medi El Nabawi, do Club Deportivo Sampaio. Reciben xa os seus trofeos de man de José Manuel Blanco, del Corte Inglés. Gonzalo Muíños, concelleiro do PSOE en Santiago, entrega o premio aos terceiros clasificados entre os xuvenís. Chamamos a Iria Causín e a Pablo Monteagudo. Aí temos a estes atletas, Iria Causín, da Escola Atlética Lucense, terceira en liña de meta, e o terceiro foi Pablo Monteagudo, do Club Atletismo Noia. Recolle cada un deles o seu trofeo de mans de Gonzalo Muíños, concelleiro socialista en Santiago. Aproveitamos para lembrar que todos os corredores que xa recolleron o seu premio deben permanecer no recinto vallado diante do palco para facer o remate da entrega de premios a foto de familia. Seguimos. Agora é o director do Instituto Rosalía de Castro de Santiago, don Ubaldo Rueda, quen vai entregar os premios ao segundo xuvenís. Inés Castaño e Pablo Muñiz. Inés Castaño García, do Triatlón Arcade in Forhaus Santiago, e Pablo Muñiz Brea, recollen o seu trofeo de mans de Ubaldo Rueda, director do IES Rosalía de Castro. Yolanda Otero, subdirectora xeral de programas para a xuventude, entregará os seguintes trofeos. Son para Sara Duarte e Arturo Ramos. Sara Duarte foi a primeira clasificada xuvenil na categoría de mozos que cumpren 16 e 17 anos. Pertence á Unión Desportiva de Barcia e o gañador absoluto da carreira escolar e primeiro da categoría xuvenil é Arturo Ramos Rey, do Club Atletismo de Santiago. Os trofeos están donados pola Dirección Xeral de Xuventude. Únicamente falta por entregarlle o seu trofeo a corredora Elisa Covelo Romero, unha compostelá que aínda non recolleu o seu premio, que pase polo palco. Elisa Covelo Romero, primeira clasificada entre as nacidas entre 1971 e 1975. Entrega o premio Agustín Hernández. Elisa Covelo Romero, de Compostela. Se algún compañeiro de clube ou alguén no seu nome quere recoller o premio, pode facelo. Bueno, pois seguimos. Agora imos cos gañadores por equipos. Imos cos premios aos cinco primeiros equipos escolares clasificados. O quinto clasificado foi o Club Atletismo Estrada. Entrega a placa conmemorativa Anxo Pérez Romariz, responsable de comunicación da Dirección Territorial de Galicia de CaixaBank. Aí están varios dos membros do Club Atletismo Estrada, varios corredores, o adestrador,
o quinto clube clasificado nos premios para equipos escolares. Seguimos. O cuarto equipo escolar clasificado foi o IES Rosalía de Castro de Santiago. Entrega a placa conmemorativa. O IES Rosalía de Castro, a responsable de comunicación de Sogama, María Esther Campos. Chamamos aos representantes do equipo escolar do IES Rosalía de Castro. Pois o propio director do IES Rosalía de Castro, Ubaldo Rueda, que cambie de rol e que recolle agora a placa conmemorativa para este centro compostelán. Cuarto clasificado. Agora imos agora co terceiro clasificado. Colexio La Salle de Santiago. Entrega a placa conmemorativa Noa Morales, concelleira de Deportes no Concello Compostelán. Forte o aplauso. Recibe, aí temos o adestrador deste equipo, do Colexio La Salle, recibe placa conmemorativa e un cheque de 200 euros. Segundo equipo escolar clasificado, Clube de Atletismo de Friol. Recibe placa e un cheque de 300 euros de mans de Javier Rico, que é xerente da Fundación do Deporte Galego da Xunta de Galicia. Chamamos a algúns dos representantes do Clube Atletismo de Friol. Aí temos a varios corredores, a adestradora. Forte o aplauso para os membros do Clube Atletismo Friol, segundo equipo escolar clasificado este ano na carreira pedestre. Forte o aplauso para estes rapaces, para estes novos atletas dende Friol, Lugo. E xa por último, entregamos o premio ao primeiro equipo escolar clasificado, Clube Atletismo de Santiago. Forte o aplauso. Reciben, de mans do xerente do Grupo Correo Gallego, unha placa conmemorativa e un cheque de 400 euros. Ángel Remesar, presidente da Agrupación Deportiva El Correo Gallego, entrega o premio ao Clube Atletismo de Santiago, primeiro equipo escolar clasificado. Aí suben. Forte o aplauso. O primeiro equipo escolar. Aí están. Rapaces de todas as idades, unha moi noviña presentación e tamén atletas de 16, 17 anos forman este clube compostelán, Atletismo Santiago. Pois así rematamos con esta foto do primeiro equipo escolar clasificado. Así rematamos a entrega de premios deste ano. Necesitamos que todos os premiados, que todos os corredores con trofeo queden diante do palco para facer a gran foto de familia. E só nos queda dar as grazas a todas as autoridades presentes, a todos os participantes, a todos os patrocinadores, a todas as firmas e entidades colaboradoras que un ano máis fixeron posible esta carreira se poidera celebrar. Ella a 39ª carreira pedestre popular de Santiago. Queremos tamén lembrar que todos os corredores que levan premio en metálico poden pasar á Secretaría a tramitar xa os seus premios en metálico. E agardamos un ano máis que todos esteamos aquí na Praza do Obradoiro animando a todos aqueles que vayan cruzando a liña de meta.
será unha edición moi especial da carreira pedestre porque celebraremos o 40 aniversario desta proba. Vémonos o ano que ven. Moitas grazas. Pois ata aquí xa viron que unha xornada máis esta carreira pedestre foi todo un éxito de participación, un éxito de ambiente, porque como sempre a xente de Santiago botouse á rúa para ver os participantes. Nos ímonos xa despedindo, vémonos na seguinte edición que será xa a 40 edición da carreira pedestre popular de Santiago.